A venda a granel mantense como opción de compra especialmente en sectores como a alimentación e a limpeza. Mercar o peso e sen envases é unha modalidade que se enmarca no chamado consumo responsable. Alimento que se vende pasa pola báscula nesta época de outono, sobre todo legumes e produtos de Nadal. O que se está levando moito son os figos, que son de temporada, ademais veñen moi grandotes, veñen moi fortes. Especias, froitos, hainos ecolóxicos, veganos, en glúteo vegetarianos, variedade e control. Temos inspeccións sanitarias bastante regulares, todo ben etiquetado, vale? Todos nos cartéis que nos indicamos poñemos os alérxenos, poñemos a fecha de caducidade. Quen merca o peso teno claro. O precio non está mal, non sei, pareceme que menos industrial que coller no supermercado, todo en plásticos. O consumo a granel tamén se abre paso na limpeza e hixiene tanto persoal como pro fogar. Encho o envase ata que o cliente me di, non hai cantidade mínima, podes probar, podes levar un pouco, podes asustar o presuposto do mes. A etiqueta dá conta da trazabilidade do produto. Paga a pena facer o esforzo de traer os envases ou levar as bolsas ou o que sexa por non ter ese plástico. E tamén outra parte moi importante de que lleva muchos menos químicos. Logo hai xente que ven polas dúas cousas, o sea, produtos que non enseñan tóxicos nin para ti, nin para a piel, nin na casa, non ter produtos tóxicos na casa e, ademais, reutilizar os envases. Unha decisión de compra que ten en conta o impacto social e a sostibilidade.